Precisamente, non ser dos grandes a veces é máis dificultade para sair adiante que un concello grande que ten recursos, non? Dodro non ten unha gran industria que pague un gran imposto, Dodro non ten un gran parque eólico, Dodro non ten non sei, a veces é difícil xestionar o día a día de un concello como Dodro. Mediano, pequeno, pero bueno, con as súas cousas. Sí, é curioso, a ruralidade de Dodro, que sexa tan rural, estando tan cerca e estando tan ben comunicado, eu recoñezo que é unha paradoja, non? É unha situación a veces difícil de explicar. É un concello rural, pero ao mesmo tempo, pues, polo cual atravesa, pues, por exemplo, a liña de alta velocidade de Galicia pasa por Dodro, a vía, unha vía de alta capacidade, a autovía do Barbanza, nace en Dodro, entre Padrón e Dodro, o gasoducto Coruña, perdón, sí, Coruña Tui, sí, o Ferrol Tui, creo que é o nome, tamén pasa por Dodro, Vilalba Tui, perdón, sí, efectivamente, Vilalba Tui pasa por Dodro. Quero decir que estamos moi ben situados, estamos nun sitio moi moi chulo, e, sin embargo, somos un concello eminentemente rural. Bueno, nos estamos intentando explotar esa ventaxa, esa ruralidade dentro da boa situación xeográfica, non? Chegase ao aeroporto de Santiago en 35 minutos, chegase á fronteira con Portugal en 55, chegase á praia, pois a Rianxo, a Boiro, a Ría da Arosa, pois en prácticamente 20, entre 15 e 20 minutos, chegase á capital de Galicia en pouco máis de media hora, ou en media hora, e entón ese é o que temos que nos tratar de poñer en valor, de que Dodro é un concello ideal para vivir, é un concello pola súa situación moi aproveitable, e o que estamos facendo é iso, sobre todo unha labor de promoción do concello para que todo o mundo o teña presente no que sexa, simplemente que sepan que teñamos que falar de Dodro e que a xente sepa onde está, nada máis. Nós mismos, a veces a falar, a preguntar de onde somos, nos remitimos ao concello cabeza de comarca, a Padrón. En primeiro se dice, no, son de Padrón, e depois dís, son de lado de Padrón, son de Dodro. Bueno, pois eso estamos, queremos que cambie, queremos que Dodro teña entidade propia. Outro día bromeaba respecto a por un tema de urbanismo precisamente no concello, bromeaba con que Dodro é un concello que ten tres salidas da autovía. Ten unha en Lestrobe, outra en Ladiño e outra en Bexo. Non hai ningún concello hasta o Barbanza, hasta Ribeira, que teña tres salidas, nin a Pobra, nin Boiro, nin ningún. Quer dizer, é curioso como Dodro está tamén, prácticamente a autovía podría ser unha circunvalación do noso concello, non? Un concello tan pequeniño, pois ten unha circunvalación de 4 carrís, non? Podes entrar en Lestrobe e salir en Bexo. Quero decir que cousas que son bastante obvias, e, sin embargo, a xente non coñece Dodro. Pasa por ali, seguro que moitos dos galegos pasaron por ali, e non o sitúan. E ese traballo dos políticos, é traballo dos dirixentes do concello, de poñer en valor a terra onde vivimos e onde estamos, e os nosos problemas e as nosas inquietudes, non? Sobre todo fixar poboación. O tema das empresas a veces é máis difícil de manexar, porque, por exemplo, nós estamos nun polo industrial importante, Finsa, están apenas 3 km do noso concello, pues, Cortizo, hai cantidad de empresas que facilitan un número importante de empregos que están, pues, a 10 minutos en bicicleta do noso concello, non? Por decirlo así. O que pasa é que nós o que temos é que fixar poboación. Efectivamente, a xente pode traballar perfectamente fora do noso concello, pero o noso concello é un extraordinario lugar para vivir, un lugar tranquilo, un lugar que estamos tentando que medioambientalmente sexa cada día máis sostible, un concello con as infraestructuras educativas especialmente cuidadas, temos un colexio rural agrupado con 5 escolas que darían casi para un, como digo, para un documental de Dinamarca, porque son escolas moi ben dotadas, con moi bo profesorado, sabes, temos unha gardería preciosa, temos un CPI que se pode estudiar hasta o sea, toda a secundaria. Quero decir que en Dodro, sendo un concello pequeno, temos moi boa dotación e moi boa calidade de vida, e iso moita xente teno que empezar a ter en conta, porque hoxendía desplazarse para traballar 10 minutos, 15 minutos, 20 minutos, entra dentro do máis que aceptable. Hai xente que está vivindo nunha cidade como Santiago e ten que moverse a veces máis de 30 minutos desde o seu domicilio ao seu traballo. Bueno, pois Dodro é unha zona, as Brañas de Laíño, unha zona con un arbolado impresionante, que é unha cousa que chama a atención cando transitas no coche, pois é unha zona preciosa para vivir,
preciosa para estar e preciosa para criar unha familia, e iso que temos que convencer a máis xente de que eso nos pase. Asentar empresas, bueno, pues sería un plus e en eso estamos. O que pasa é que, bueno, as circunstancias que nos fixeron chegar ao goberno son precisamente relacionadas co tema do suelo industrial no Concello de Dodro, e aí en eso estamos traballando a ver se atopamos unha boa mezcla entre o futuro, a sostenibilidade, o medio ambiente e unha boa ubicación dun polígono industrial, que non ten por que ser un gran polígono industrial, pero sí para asentamento de certo tipo de empresas. As actividades culturales ahora estás, como ben destí, están co tema da pandemia absolutamente aletargadas, non? Estamos aí na recámara preparando cantidad de cousas, pero bueno, é curioso que nós estamos participando na Fundación Rosalía de Castro. Este goberno é o primeiro que acaba de entrar na Fundación. O presidente da Fundación é un ilustre veciño de Dodro, Anxo Angueira. Quero dicir, temos un premio xerais, ou dous premios xerais de narrativa no Concello de Dodro. Quero dicir que o patrimonio cultural Rosalía de Castro naceron ya ali dous fillos, os gemelos, decir, ainda mantemos unha moi boa relación cos actuales propietarios do Pazo de Lestrobes. Sí que do Pazo de Ermida, perdón. Sí que Dodro ten un acervo cultural importante e un acervo galeguista moi, moi importante. E está na nosa man levantalo. Estamos, xa digo, traballando arriba, aproveitando que moitas das actividades culturais non teñen trascendencia ou non teñen un ámbito público agora mesmo, entramos outra vez na ruta rosaliana de todos os concellos que hai moito tempo estuvo tamén funcionando. Estamos facendo o que pensamos que é un traballo importante para nós e para os nosos veciños, que é poñer en valor ao tema cultural do noso concello. Decir que, bueno, que o premio de poesía máis antigo de Galicia é o premio Eusebio Lorenzo Baleirón, que ademais dá nome ao Colexio do CPI, e que, bueno, e que merece a pena apostar pola poesía e pola cultura, tanto que, bueno, estamos intentando que o Día das Letras Galegas, de non sabemos cando, sexa tamén adicado ao noso poeta máis ilustre, a Eusebio. Era unha zona de grandes músicos, e que ese é un tema que parece que cando vas falando de Dodro vas hecho ocurrindo moitas máis cousas, non precisamente por eso. En Lestrobe había dúas bandas de música. Entón, bueno, é o germen da de Padrón. Cando en Padrón non había banda de música, en Lestrobe había dúas. Bueno, efectivamente, fai pouco un concelleiro de Padrón, Eloy Carbia, tamén sacou un libro precisamente dedicado a eso. Bueno, sí que Dodro ten un acervo cultural e un acervo histórico importante, e bueno, é o que decía antes, si somos capaces entre todos de poñelos en valor e de darlo a conocer, pois bo traballo estaría xa. Sí, no, intentamos aproveitar todos, intentamos aproveitar o Pazo de Lestrobe, estamos reconstruindo a Casa do Regadío, vamos a intentar facer un edificio de usos múltiples tamén a maiores, bueno, coa comunidade de Montes en man común de Baluta Fontecova. Quero dicir que, bueno, que hai moitas cousas que temos moito marxen de mellora e en eso estamos. Non sei se dará tempo nesta primeira legislatura, porque o COVID sí que hai que reconocer que, bueno, que paraliza moitas cousas e aparte de paralizalas, obstruyas, fainas, enlentecias. Pero, bueno, sí que intentamos darle para diante moitas cousas. A ver, o reto máis importante aquí a final de legislatura é poñer a Dodro donde realmente se merece. Eu son, bueno, e non é que son o primeiro alcalde en bastante tempo que nacín e que vivo en Dodro. Os meus fillos críanse en Dodro, no meu concello, e para min é importante que ese orgullo de ser de Dodro transmitirlo a todos os nosos veciños. A sensación de que ser de Dodro é unha cousa para ter en conta, para ter presente, temos que estar todos moi orgullosos. Si eu son capaz neste primeiro mandato, espero repetir as cousas como son, e si neste primeiro mandato son capaz de que os meus veciños estean orgullosos de ser veciños de Dodro, de que o alcalde e os concelleiros estemos orgullosos do noso traballo no ámbito cultural, no ámbito económico, en todos os ámbitos, pois xa estaría ben. Puntualmente, pois nada, pois evidentemente gustaríame rematar a concentración parcelaria da Monte, gustaríame buscar unha boa situación para un polígono industrial, para un suelo industrial, efectivamente, gustaríame
revertir a curva de pérdida de poboación que viña traendo o Dodro, que empecé a picar para arriba. De feito, estamos facendo cousas innovadoras, estamos intentando asentar poboación con xente, con unha ONG que colabora con o Ministerio de Asuntos Exteriores, para traer xente de fora, intentando convencelos de que Dodro ten posibilidades económicas, ten posibilidades de vivenda e ten posibilidades para educar os seus fillos, non? Estamos intentando atraer familias que vexan en Dodro un bo sitio para vivir. E, bueno, e se con eso son capaz de leválo adiante, xa me encontraría bastante contento.